Esta imaxe leva anos producíndose e este 2022 non é unha excepción. O alcalde de Poio cando os socorristas foron os encargados de izar a bandeira azul da praia de Cabeceira e a única de todo o municipio que conta con este distintivo. Non só é un símbolo, senón que é ese símbolo acompañado de unha serie de servicios que se lle prestan aos veciños e aos que nos visitan no Arenal. E a verdad que tamén é unha inversión cos concellos, nós neste caso temos unha, pero é unha inversión importante que se debería ter en conta tamén das administracións, porque evidentemente unha bandeira pois leva consigo ter socorristas, ter baños públicos, ter accesibilidade ás praias. E di o alcalde que Poio podería contar con máis praias con bandeira azul, pero que as cuestións económicas frean esa intención. Nós temos 15 playas dentro do programa sanitario da Xunta, das 15 pois temos agua excelente prácticamente en todas, non sei se son en 13 ou 14, co cual nos permitiría, coa calidade de agua que temos durante todos estes últimos anos, nos permitiría avanzar en ter máis playas, pero moitas veces pois a cuestión de inversión é que nos frena e que nos impide de alguma maneira pois chegar a ese nivel. Así as cousas, a bandeira de Cabeceira non é a única que xa ondea na costa de Poio. O municipio conta por vez primeira cun sendeiro azul entre a Seca e Lourido. É a primeira vez que se solicita e nos lo concederon, sí, as características é que é un sendeiro que vai todo por o litoral, e así lle chamamos o sendeiro litoral de Poio, que iníciase na Seca, ou ao revés, ou en Lourido, que ao final deste paseo. O obxectivo do Concello é conseguir dúas novas bandeiras para o ano que ven, unha pro sendeiro da Ruta dos Muiños de Samieira e outra pro Centro de Arqueoloxía da Caeira.